non se sabe exactamente os orígenes da masaxe. Isto quere dicir que é algo necesario na nosa historia para sentirnos ben. Dende aquí, dende Bentén Crea, o que trato de buscar todos esos beneficios que se poden obter cando traballas a masaxe e tamén cando traballas a través da hipnose. Ca hipnose traballamos a mente e ca masaxe traballamos o corpo, pero de alguma maneira as dúas cousas están relacionadas porque non pode separar a mente do corpo. Podría decirse por estudios que se fan a nivel internacional sobre as nosas doenzas, as nosas enfermedades crónicas, que o 90% delas teñen orixen a nivel emocional. Por iso é doado que miremos todo eso que nos está pasando con terapias, por exemplo, como a hipnose, e que combinemos tamén con ferramentas que nos poda dar o psicólogo ou especialista de saúde. En Merten Crea trato de estudiar cada caso de maneira individualizada e ver o que necesitas a cada momento.